Aí vén Eduardiño, corpo a terra! Todos se esmendrellaban ca risa, todos menos Eduardiño. Eduardiño era un cativo moi serio e non lle chistaba que lle chamasen Eduardiño, nin sequera Edu. O que máis lle amolaba era que se metesen co seu interminable nariz. Que asomaba polas esquinas antes de que el aparecese. Un nariz de tamaño familiar, co que non mollaba a barriga cando se duchaba. Un nariz enorme polo que tiña que pagar dous asentos no autobús. Aquela tarde Eduardo chegou á casa enfurruñado, cando as súas nais estaban preparando a cea. Que tal? Como che foi o día? Eduardo marchou moi enfadado e sen responder. Veña, que logo lemos un conto. Vouche ler O patiño feo. Era unha vez un parrulo do que todos se rían porque era moi feo. Pero cando medrou converteuse nun cisne fermoso ao que todos quixeron e admiraron. Mamá, por que me les este conto todas as noites? Pensas que son feo? A nai dixo o que din todas as nais cando quedan sen palabras. Meu rei, xa é hora de dormir. Esa noite Eduardo soñou moitas cousas. Soñou que un barco ía a pique e que, como el tiña o nariz máis grande do mundo, mergullábase na auga e salvaba a xente do naufraxio. Era un heroe! A súa foto saía no xornal co titular: Eduardo, nariz de ouro. Soñou que todo o mundo quería ter un nariz como o seu. Un nariz para todo. Para secar a roupa, para que se pousasen os paxariños a cantar ou para ulir as flores mellor ca ninguén. Nada máis erguerse, Eduardo foi correndo ao baño. Mirouse no espello de fronte e de lado. Pois a min gústasme. Cando saíu para a escola, a súa nai berroulle desde a fiestra: Lembra que podes ser un cisne! Eduardo parou, sorriu e respondeu: Mamá, a min gústame ser un pato.